Preto dos 3 millóns de euros. Esa é a cantidade que recibirá o Executivo ribeirense do Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos, impulsado con fondos europeos Next Generation, para poder acometer a reforma da casa consistorial. Ademais do aspecto exterior, que variará moito coa imaxe actual, a reforma a realizar afectará tamén á distribución interior, resolvendo as actuais carencias de falla de espazo para o persoal. O proxecto presentado por Ribeira foi un dos mellor valorados a nivel nacional, o que convertiría o Concello no primeiro consistorio e coeficiente de Galicia. De máis de 1.500 solicitudes, Ribeira obtuvo a maior puntuación dentro de todas as galegas, a 12 de España, e polo tanto foi moi valorado. En síntesis, é un novo concello e coeficiente que se basa nunha serie de premisas que así o conforman. Non? Primeiro é facer unha doble piel, iso quer decir facer a fachada máis adiantada, o cual permite unha recuperación de espacios que vai a facer que poda haber un área central de traballo e áreas laterales tamén de traballo, pero xa máis aberto, e despois eso fai que haya uns fluxos de aire que permiten un mantenimento da temperatura máis alto, que vamos a completar con aerotermia, se concreta tamén con un manto verde no que é na fachada de máis de 600 metros cuadrados, con placas solares, con propio depósito de agua para recoller toda a agua que fai falta para sanitarios e outros. O alcalde Manuel Ruiz sinalou que a proposta vai moi en liña con outras actuacións xa realizadas no municipio que inciden na reducción do gasto enerxético. Recordar que Ribeira en esos objetivos 2030 xa os ten cumplidos fai tempo, é dicir, xa solo é un dos poucos concellos que ten todo LED desde fai máis de 8 anos, onde toda a produción de energía que xa se está producindo no que é a depuradora municipal, o uso por parte dela de vehículos eléctricos e agora todas as obras que fixemos de envolventes térmicas. Grazas a esta nova achega, Ribeira suma máis de 5 millóns de euros en fondos Next Generation, xestionados polo Estado. Pois a estes case 3 millóns hai que sumarlle outros 2 para desenvolver o seu plan de sustentabilidade turística e outras partidas menores en materias como digitalización ou recollida de residuos sólidos.